político. O señor Feijóo puso o ventilador, como fai sempre, como fixo hoxe, perdón, falando de temas que nada tiñan que ver coa pregunta sobre o caso de nepotismo da señora conselleira. Resultou, a verdade, francamente, vergoñento. Tanto él como a señora Mosquera pretenderon vir aquí a explicarnos como se fai un proceso de selección de xefe de servicio. Viñeron a explicar o proceso administrativo, o mesmo que obligaron a vir a explicar a comisión a señora Margarita Prado, a explicar algo que non é nin o que se pregunta nin o que se require, porque o que se preguntaba era sobre o caso de nepotismo, co cual describe claramente a sentencia que indica unha clara desviación de poder. En ese senso, foron tamén solicitadas as pertinentes peticións de comparecencia por os distintos grupos da oposición, pero a señora conselleira se nega, se continúa negando a comparecer. O que se lle pide non é que conten como é o proceso administrativo, polo que se designaba ata agora unha ou un xefe de servicio. Non se lle pede aquí tampouco que dé conta das responsabilidades legais, se lle pide que dé conta das súas responsabilidades políticas, porque cando está suficientemente probada a súa influencia neste ascenso, esta persoa, por dignidade, deberá comparecer e por responsabilidade dimitir. Por aquí, nin hai dignidade, nin responsabilidade, nin hai nada de nada, porque desgraciadamente a ética parece unha cousa allea da que prescinden moitos cargos públicos, porque a contratación a empresas de familiares é algo falto de ética, crea susceptibilidade e a política deberá ser absolutamente transparente. Sin embargo, esta é unha práctica habitual. A porta xiratoria deberá ser ilegal. É falto de ética que persoas que legislaron en favor de empresas agora ocupen cargos nesas empresas. Sin embargo, é así como está a suceder. Cando se entende que non hai nada malo e que existan relacións persoais entre administración e empresas, malo, moi malo, porque é síntoma de que a corrupción está normalizada e aceptada como algo normal e habitual na nosa sociedade. É normal, me pregunto, que unha persoa que accede a un cargo público como é a xefatura dun servizo coa súa responsabilidade, pero tamén cos seus beneficios, sexa familiar directo da máxima responsable deste organismo? Pois ese é o caso da conselleira ou do seu señor marido. E cando hai evidencias ata xurídicas do trato de favor, esta persoa ten que dimitir. Pero, que nos agardar cando a propia conselleira, como se dixo antes aquí, era directiva do grupo empresarial de Povisa e agora responsable de asegurar o concerto singular tan lucrativo para esta empresa? Iso é un conflito de intereses e non deberá ser posible, sobre todo cando estamos falando xa non de un cargo público, sino de un cargo con responsabilidade de goberno como é unha conselleira. Que imos agardar cando a súa filla traballa na mesma consultora que recomendou a Unión Temporal de Empresas para privatizar o novo hospital de Vigo? Que imos agardar cando eses comportamentos son habituais, cando o señor Romai Becaría, franquista e despois ministro do Partido Popular, ex consellero de Sanidade e actual presidente do Consello de Estado, encargouse, por un lado, de xestar a Lei 15/97, que abría espita ao capital privado na sanidade, e agora é precisamente consellero de Administración dunha fundación coa que Sergas concerta atención a hemodiálise. Se o mesmo, o mesmo que xunto ao señor Feijóo introduciu as fundacións se o meter na nosa sanidade, parasitando a nosa sanidade pública, e agora se está a beneficiar do que fixo cando tiña un cargo público. Se o propio PP, o señor Rato, privatizou Indra, que é unha empresa de armamento, da que se converteu despois en accionista, logo se saneou con cartos públicos, e agora mesmo o Sergas lle cede os nosos datos privados para a historia clínica e para a receita electrónica. E podería seguir así pois, durante toda a mañá, porque os casos son innumerables. E polo tanto, de que estamos a falar? Falamos da corrupción do sistema, a corrupción sistémica que o Partido Popular é grande protagonista da mesma e a facilita, corrupción que favorece cando cala, corrupción que favorece cando consinte, fomenta as portas giratorias e o uso dos seus postos privilexiados, timando a cidadanía e incluso a xente que os vota, porque desgraciadamente a maioría de xente descoñece estes datos. Quen avala a porta giratoria, o abuso de poder e a corrupción é cómplice e polo tal. Perdón, polo tanto, igualmente corrupto e corrupta. Algo que debería facer comparecer a señora conselleira con total normalidade non está a facer. Polo tanto,
deberá comparecer, dar contas do seu caso de nepotismo e despois dimitir por dignidade política.